Moi boas a todos e a todas. Hola, bueno, y estamos aquí en un marco incomparable, o Reyestán de Samarcanda. Samarcanda a tope. Comezamos o preguntoiro? Veña, imos comezar. Temos un montón de preguntas, Un montón non? de preguntas que de amigos. fixeron os nosos amigos. Entonces empezamos por Belén de Ortigueira, que pregunta por que nos vídeos non se ven turistas. Claro, tedes que ter en conta que estamos en verán. É o momento do ano no que vai máis calor. Tampouco é unha cousa para morrer, pero bueno, é como Bueno. estar en, imaginade, pois en Madrid. É como facer turismo por Madrid a 38 graus. 40 e poucos. É unha calor moi seca. Entón, bueno, lévase, pero é duro. En fin, custa un pouquiño. E entón a xente adoita vir máis ben en primavera ou en outono, non? Sí, os grupos de turistas principalmente dixéronos que primavera e outono. O tipo de turistas que hai son, bueno, a procedencia de turismo que hai é, sobre todo, o que vimos é oriental, chinos, Corea do Sur, pero sobre todo persoas de Uzbequistán, non? Que están de vacacións, ou de países vecinos. Turismo interno, Sí. de Taxikistán. Tamén nos dixeron un taxista que había moito de Kazajistán en Tashkent, porque é como para nós ir ao Porto, por exemplo, pois para eles veñen de Kazajistán e veñen a Tashkent pois a pasar o día ou a pasar un par de días. Despois temos visto tamén turistas europeos, pero verdadeiramente moi poucos. A vantaxe de vir nesta época, se sodes quen de aturar a calor, é que tedes os monumentos todos para vós. Está todo baleiro, podes ver, sobre todo se vas ás horas centrais do día, que cando imos nós, que non madrugamos, pasamos calor, pero a cambio temos todo libre para gozar sen masificación, verdade? Non hai masificación ninguna. Nin excesos. Ben, outra pregunta. Esta de parte de Enrique e tamén de Teresa de Lugo, que preguntan que é o plof. Ajá. O plof, escrito P-L-O-V, é un prato típico uzbeco, moi contundente, tedes que ir con cuidado. Leva arroz, realmente con carne, é moi especiado, principalmente con comiño. Pero bueno, leva tamén vegetais, allo, cebola, outros vegetais que se lle poden non incluir. Moi especiado, moi pesado. Sería como unha paella, digamos, española, pero, bueno, moi condimental. Salvando as distancias. Sí. De feito, xa lle chaman plof por ese motivo, porque é o ruido que fai cando cae no estómago. Plof. A pregunta seguinte a formulan Zoila e tamén Leo. As mulleres levan velo, levan Hijab. pola rúa, e si se ven mulleres pola rúa. Bueno, podedes ver xa en moitos dos vídeos que levamos publicados que hai un certo número de mulleres, o sea, non pasan desapercibidas. Sí que hai bastante, pero de cada 10, eu diría que 3, Sí. 4 como moito. Un 30%. Sí, máis ou menos. De feito, como nos preguntastes, fixemos a proba. Non é un experimento científico, evidentemente. É unha estatística. Claro, tedes que ter en conta, ademais, que o que estamos vendo en Uzbequistán son zonas urbanas, vale? Se cadra no rural, pois a proporción é diferente, ou noutras zonas do país, xa sabedes que é un país moi rico, moi diverso, e se cadra, pois en distintos lugares, pois hai distintos costumes, vale? Pero do que nos vimos en Tashkent e en Samarcanda, sobre un 30% e sobre todo mulleres maiores. Efectivamente. Hai que dicir que é unha sociedade moi occidentalizada e moi laica, e sobre todo pola influencia soviética. Sabedes que os soviéticos non eran precisamente moi relixiosos, non? E entón, pero bueno, deste tema xa falaremos un pouquiño máis tarde. Agora unha pregunta que nos fai Violeta, desde Coruña. A que hora amanece, a que hora anochece? Bueno, pois amanece sobre as 5 da mañá, 5 e pico, 5 e media, entre 5 e 5 e media.
E anoitece a partir das 8 menos cuarto, comprobamos hoxe máis ou menos. Sí. Agora mesmo pasan das 8, xa é noite pecha, Sí. pero hasta as 8 menos cuarto, 8, aínda se ven entre lusco e fusco. Sí. A 7 menos cuarto entre lusco e fusco aínda se ven as últimas luces do día. O da mañá sabémolo porque o limos, porque nos a esas horas a nosa religión non nos permite estar despertos, vale? Iso sí, despois, noutras etapas da viaxe, infelizmente, pois Sí. poderemos confirmar por experiencia propia ese dato que Ese vos dato. estamos dando. Sí, sí, sí. Yes. Bueno, temos aquí unha uzbeca que se achegou cando estábamos a gravar e que quere saudar. Ok, thank you. Thank you. Outra pregunta. Leo de Vigo, dinos si o azul das cúpulas é así de verdade como se ve nos vídeos e nas fotografías. Pois sí. É un azul turquesa moi característico deste arte islámico de Asia Central. Realmente brilla debido ao azulexo do que están feitas, non? Entonces, están construídas estas cúpulas. Realmente son maravillosas, tal cual como a vedes no vídeo, son en realidade. Eu dou fe. Continuamos co preguntoiro nun marco incomparable aquí no complexo Kailan de Bujará. Estamos pasando bastante calor e de feito escollimos este momento porque nos parecía moi axeitado para ilustrar dúas cousiñas que nos preguntastes sobre o clima de Uzbequistán, de Asia Central en xeral, e tamén sobre as madrasas. Entón estábamos aquí sentados e nos pareceu que era un momento, con esta calor e con esta magnífica madrasa que temos detrás, pois pareceunos que era un momento de contestar esas preguntas. Moi ben, a pregunta ven de Ana Rodríguez, da Coruña. Entón, Ana pregunta como é o clima en Uzbequistán. Entonces, no verán, tórrido. Estamos falando dun clima continental extremo. Pensade que estamos en Asia Central, moi lonxe dos mares e dos océanos, prácticamente en pleno deserto, aquí no oeste de Uzbequistán neste momento. Entonces, veráns tórridos. Estamos falando de hoxe 41 grados, 41. había hai un momento. Sí. As noites son bastante calorosas, o que pasa que baixa hasta 20 e pico graus a temperatura, o sea que hai unha amplitude térmica importante, pero dentro de temperaturas moi cálidas. En canto ás precipitacións, moi escasas prácticamente todo o ano, e os invernos son moi fríos, moi rigurosos. De feito, acabamos de visitar mercados que se chaman con cúpulas porque realmente fan falta tanto para evadirse do frío invernal como do terrorífico verán. Coido que é un clima continental. É un clima continental extremo. Era iso, sí. É un clima, non é como o clima continental, por exemplo, de Madrid, non? Ese é un mediterráneo continental. Claro, é como un sucedáneo de clima continental. É interior, pero non está no interior dun continente. Claro. A ver, aquí a calor é moi seca. Non é como climas tropicais, moi húmidos. Eu sufro menos, bueno, ata hoxe realmente é o día que estamos sofrendo de verdade por primeira vez, pero bueno, moita calor. A outra pregunta é de Ana tamén, é sobre as madrasas. Xa dixemos que as madrasas eran escolas coránicas, pero nelas impartían coñecementos aos estudantes. As madrasas era onde se impartían eses coñecementos e ademais onde dormían tamén eses estudantes. De feito, aquí en Bujará formouse e impartiu medicina o famoso médico Avicena, que naceu por aquí preto e aquí debemos, imaginarnos perfectamente a este médico impartindo os seus coñecementos, parece ser que desde os 18 anos.
Ana pregunta si podemos considerarlas as primeiras universidades, efectivamente. Non consideranse as primeiras universidades, incluso anteriores, verdade, a Occidente. Cada cidade estaba especializada nun coñecemento. Por exemplo, astronomía en Samarcanda, tamén álxebra, matemáticas, e, sen embargo, aquí en Bujara a especialidade era máis a medicina. Supoño que pola importancia que tivo aquí Avicena. E agora lle respondemos a Ramón, da Coruña, que pregunta si se nota, non, a huella soviética, a pegada soviética en Uzbekistán. Eu penso que está moi presente en todos os ámbitos da cultura e tamén na rúa, non? De feito, nos taxis que collemos habitualmente por aquí, o GPS está en ruso. Eu non falo ruso, pero é bastante evidente, non? Non deben de ter síntese de voz nas linguas locais, e entón, pois, todos os sistemas de voz, pois, están en ruso. E por tanto, entendemos que saben falar ruso, porque senón non o usarían, non? Aparte, algúns deles dixéronnos que falaban bastante ben ruso, moito mellor que inglés, en xeral. Ademais, a música que escoitan moitas veces son hits rusos de grupos rock ou pop que triunfan en Moscú e que se escoitan aquí. Sí, cantantes rusos moi coñecidos, os coñecen e escoitan. Sí, e despois notase moitísimo, por suposto, na arquitectura, non? Nas aforas das cidades, todas as partes novas, recentes do século XX están compostas por grandes avenidas con moitos carriles, todo super ordenado, limpo, o sea, cunha planificación soviética, sí, en sentido literal e figurado, vale? Sí. Iso notase moitísimo tamén. Logo notase tamén, xa falábamos nalgúna pregunta anterior sobre o tema da religión, notase que a diferenza de outros países musulmáns, pois aquí a cousa está como moi relaxada, verdade? Non se ve a moitas mulleres, bueno, o sea, moitas sí, pero non son maioría, pois tapadas co hijab, etcétera, etcétera, non? E logo, ademais, manteñen boas relacións con rusos na actualidade. Outro día estivo aquí Putin para desenvolver un proxecto dunha central nuclear aquí en Uzbekistán, abrir aquí unha central nuclear moi moderna e demais, pero, unha central nuclear. Esa noticia, por certo, lémola nun xornal local, xa vos deixaremos calé, si, un link, e é un xornal moi curioso, bueno, son todos iguais, e é que se pode ler en uzbeco con caracteres cirílicos, que como se facía antes, pódese ler en uzbeco con caracteres latinos, e pódese ler en ruso e en inglés. E eu penso que esa é unha descripción perfecta do estado das linguas neste país, non? En Uzbekistán. Limos tamén que é un país que procura levarse ben con todo o mundo, é dicir, ten relacións privilexiadas con Rusia, levase moi ben con Putin, é un réxime presidencialista, non recordo agora como se chama o presidente. O actual non me acordo. Ten un apelido que parece ruso, pero bueno, o importante é que levase moi ben con Putin, están en moi bons termos, pero ao mesmo tempo lévase moi ben con China, lévase ben con Estados Unidos e ten boas relacións tamén coa Unión Europea, é dicir, procuran, son moi pragmáticos na política exterior en Uzbekistán. Sí. Aí gustaríame apuntar unha cousa que me chamou moita atención respecto á pegada soviética, é o mausoleo do primeiro presidente uzbeco, Islam Karimov, que realmente parece o mausoleo de Lenin, quero dicir, os mausoleos que vimos aquí eran das dinastías, digamos, ao século XVIII, ao século XIX, pero Karimov tamén ten o seu propio mausoleo, sendo un líder, bueno, pois, actual, realmente, non? Sí. Que chegou ao poder, pois, coa desintegración da Unión Soviética en 1991. Iso é moi soviético, non? É moi soviético. Podes facer. É outra cousa que se ve moito por aquí tamén, como moita, a min recórdame a Vietnam, cando estivemos ali que se vían aqueles actos comunistas, así, grandiosos, e aquí notase igual
A propaganda. a propaganda, sí. A propaganda dun país moderno, dun país actual, o sea, queren deixar, digamos, esa... Fan moito autobombo. Sí, sí, Sí. sí. Rosa Gloria fíxonos unha pregunta relativa ao idioma no que nos comunicamos durante a nosa estadía nas distintas cidades uzbecas. Bueno, a cousa é un pouco complicada. Nos, obviamente, non sabemos falar ruso, que é a lingua de referencia, dado que nos atopamos, como xa dixemos en anteriores ocasións, no espazo post-soviético, non? Uzbekistán é unha das repúblicas socialistas soviéticas, e por tanto, pois o ruso é digamos a lingua de comunicación internacional. Entre eles falan en uzbeco, falan en taxico, e noutros idiomas, pero cos estranxeiros, un pouco como lingua de comunicación internacional, teñen o ruso. Nós non falamos ruso, aparte de spasiba e todo o que sabemos dicir, por tanto, comunicámonos en inglés. A xente nova cada vez máis vai sabendo falar en inglés, pero de maneira un tanto limitada de momento, vale? E despois aprendimos a dicir salom, que é hola en uzbeco, rahmat, que é grazas, e ai, como era adeus, Jair é adeus. Entón, pois, cando lle dis a alguén ou baixar dun taxi, por exemplo, Rahmat Jair, pois quedan encantados, non? Pero pouco máis. Seguimos co preguntoiro. Sí, señor. E esta vez imos contestar a pregunta que nos fixo Modesto, de chino, de chinés. A pregunta era en que momento da viaxe sentímonos verdadeiramente na ruta da seda. Que che parece? Que che Penso parece? que os dos coincidimos, Sí. porque realmente penso que foi en Bukhara e aquí en Jiva, onde estamos agora. Porque son cidades pequenas, moi recollidas, amuralladas, e que nos poden dar idea do que foi, bueno, pois a ruta da seda tanto na Idade Media como na Idade moderna, ata, bueno, pois o século XIX ou XX, non? Claro, é que Tashkent e Samarcanda son grandes cidades, non te chegas realmente a sentir, digamos, en contexto, non? En cambio, Bukhara e Jiva son mantéñense de alguna maneira moito máis intactas, non? De maneira similar a como podería ser, pois, na época, pois, das caravanas, Sí. Non? De feito, en Bukhara vimos algún caravansar. Entonces, iso nos dá idea, non? Porque son os refuxios, os lugares onde estaban os comerciantes descansando cos seus camellos, non? Co ganado. Realmente sí que se veía moi ben. Tamén a viaxe no tren de Bukhara a Jiva, tamén, non? Ou de Samarcanda a Bukhara, Axudou moito, sí. axudou moito a Porque imaginar. víamos o deserto. Sí. Entón, podeste imaginar. De feito, ao chegar ás cidades, vías tamén o oasis a donde chegaban verdadeiramente todas estas caravanas, claro. Claro. Seguimos con noso preguntoiro, nesta ocasión para responder a Leo, de Vigo, que preguntaba como se conxugou o Islam coa época soviética. Pois parece ser que nos inicios foron bastante permisivos debido a que necesitaban soldados para a guerra civil rusa entre 1918 e 1921, se non recordo mal. Máis tarde con Stalin sí que a cousa se endureceu moito e moitos líderes religiosos foron perseguidos, houve matanzas e moitos foron derivados aos gulags.
Máis tarde, coa Segunda Guerra Mundial, Stalin alixeirou, digamos, un pouco as persecucións porque se necesitaban soldados tamén para os frentes. A cousa quedou como máis lixeira, digamos, pero cando se produciu a desintegración da Unión Soviética uns anos antes, realmente a base dos nacionalismos neste territorio se contiña, bueno, pois na religión islámica, non? Entón, digamos que coa revolución de 1991 o Islam pasou a ter, bueno, pois pasou a ter un mellor plano, non? Un primeiro plano. Bueno, sobre as apreciacións subxectivas polas que nos preguntábades, non? Como xa comentamos nalgúnha pregunta anterior, a sensación que dá é dun Islam moi light, o que se practica aquí, non? Eu diría incluso moito máis light que o de Marrocos. Sí, moito máis. Sí. Moitísimo Xa máis. falamos de que Non é tan light. os costumes están moi relaxados, non? No tema da indumentaria, incluso bébese alcohol sen problema nos restaurantes e nos bares por aí, que noutros países islámicos non é nada habitual, non? Entón a sensación que dá pois, é a dun país moi occidentalizado, bastante laico, non? Nas formas, aínda que é evidentemente musulmán, non? Pero probablemente por esa historia, non, do século XX, pola influencia soviética, pois temos hoxe esta situación. Bueno, e finalmente pechamos o noso preguntoiro coa pregunta que nos fixo Ronan desde Breistán ou Bretaña a propósito dos instrumentos de música tradicional que caracterizan a música uzbeca. Obviamente nos non somos expertos no asunto, pero polo que podemos ver estes días nos distintos museos que visitamos hai unha serie de instrumentos que se repiten na tradición musical uzbeca. Un deles é o dutor, que é un instrumento de corda cuxo nome provén do persa, non? Dutor, dúas cordas. De feito, coido que xa saiu nalgún vídeo, non? É como unha especie de, sí, un instrumento de corda, como unha guitarriña, se queredes, non? E ese témolo visto bastante nos museos e tamén naquela función folclórica na que estivemos en Bujara, foi en Bujara, non? Sí, Bujara. Despois había outro que era como un pandeiro redondo, Doira, que se chamaba Doira, iso é. Isabel ten máis memoria que a min. No, eu equivoquei, puse unha S por unha D, pero bueno. Bueno, o Doira é unha especie de pandeiro redondo que se toca coas mans, aínda que en Bujara vímolo tocar a un señor, non sei se reparastes niso, como unha especie de protección metálica nos dedos, supoño que para non estropear os dedos e para que tivese unha sonoridade maior, non? E o terceiro instrumento é un instrumento de vento que se chamaba surnai. Teño aquí a quen me sopra porque son nomes que non me soan nada. Vale, o surnai coido que non o vimos na representación folclórica, pero sí que o temos escoitado moito. É como unha especie de chirimía, dulzaina, estamos falando para Ronan, como unha especie de bombarda, non? Pero obviamente pois cunha forma específica, característica daqui da zona de Asia Central. A verdad que é a música tradicional é moi bonita, é unha claro, para un oído occidental todo xa como moi árabe, moi islámico, non? Sí. Pero probablemente non ten nada que ver co mundo árabe, non? É unha música máis de estilo persa, centroasiática, non? Pero bueno, xa habería que preguntarlle a uns verdadeiros expertos. Obviamente, pois nós non podemos infelizmente dar moita máis información, vale? Así que nada, pechamos con isto o preguntoiro. Ata aquí o preguntoiro. Moitas grazas por acompañarnos e vémonos moi pronto. Nai!
manje